Tras as liortas no partido de ida entre o Compostela e o Racing de Ferrol, debemos alegrarnos que desta volta as únicas leas ocurrisen no terreo de xogo. E que o partido entre dous dos mellores equipos da categoría estivo cheo de polémica. O comezo do segundo tempo esta man de Iván Forte, que o colexiado non ve tras o pasa atrás de Peláez, provocaba o estourido dos xogadores compostelás. E non ia ser a única xogada polémica, xa que nos derradeiros minutos de partido este remate de Manu Rodríguez, tras unha serie de rexeites, semella que tamén bate na man de Rubén Comesaña. As dúas xogadas foron claves para o resultado final do encontro. Bueno, eu creo que na segunda parte tivemos bastantes ocasións, non? Fomos quen de ter o Racing contra as cordas, e creo que tivemos a iniciativa e gozamos de boas ocasións para poder lograr o empate, incluso algo máis. Hai un par de ocasións aí rigurosas aí dentro da área, non sei o que se verá na tele, pero bueno, desde o campo viene bastante claro. Antes habería tempo para as ocasións dos dous equipos. A primeira clara tiña o Compostela nos pés de Manu Rodríguez, pero o seu lanzamento despexaba o Camacho. Antes do descanso, este córner do Racing estaba a piques de rematar en gol. Centra Iago, toca no segundo pau Antonio, e é Pérez quen remata. Jimmy evita o gol debaixo dos paus. E no primeiro minuto, tras a reanudación, chegaría o único gol do encontro. Manu Barreiro é quen a toca e con el arrastra a defensa, deixando só a un Dani Rodríguez que define cunha rosca perfecta. Vemos como o balón entra rento ao pau, sendo imposible facer nada para Adrián. Hicimos ahí una jugada entre Manu y yo, me dijo que estaba solo, me giré y bueno, no me lo pensé, ¿no? Vi la portería y le pegué, salió bien, otras veces sale mal y hoy salió bien. A partir de aí, o dominio e o levar o Compostela tendo a máis clara nos pés de novo de Manu Rodríguez que lanza o pau. O rexeite inexplicablemente lanza cara a súa portería Iván Forte, pero os reflexos de Camacho confirmaban a vitoria ferrolana. A nova fichaxe do Compostela Llavé non podía ver gañar ao seu novo equipo.